Que tal, saudos? Dimite a alcaldesa de Lousame. A popular Teresa Villaverde acaba de renunciar ao cargo nun pleno extraordinario alegando motivos persoais. Vémolo de contado xusto despois dos titulares. Prisión provisional, comunicades en fianza para os 3 detidos pola descarga de cocaína desta pasada fin de semana na Pobra. Os 3 pasaron hoxe a disposición xudicial. A xuíza considera que existe risco de fuga e de destrución de probas. Primeira vendima da variedade Ratiño amparada polo selo da denominación de orixe Rías Baixas. Despois de anos de investigación e procesos administrativos para a súa legalización, esta vai ser a primeira colleita na que se comercialice esta uva branca baixo o amparo da DO. Detrás deste traballo está a viña Moraima, unha adega de Barro que vive esta campaña con moita ilusión. A Praza de Abastos de Ribeira segue avanzando para integrarse plenamente na rede de mercados intelixentes. Xa ten en marcha un sistema de contedores que permiten a recollida de pedidos a través dun código QR. Pontevedra en marcha contra o cancro. Esta mañá presentouse a 7ª edición desta iniciativa impulsada pola Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra. Celebrarase o vindeiro 5 de outubro co obxectivo de recadar fondos para investigación e apoio a pacientes oncolóxicos e familias da provincia. Enmárcase dentro do reto 2030 que busca acadar o 70% de supervivencia en cancro para ese ano. E a Pobra quenta motores para unha das súas festas máis destacadas, o Nazareno. As celebracións comezarán este venres co pregón a cargo da banda de música Ateneo Musical da Pobra. Entre a proposta de actividades destaca un amplo cartel musical entre os que figura G-Face, artista emerxente cunha gran proxección que vai actuar o sábado a medianoite. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Teresa Villaverde renuncia ao cargo de alcaldesa de Lousame. A Corporación Lousamiá celebrou hai apenas unha hora un pleno extraordinario urxente no que a xa exrexedora deu coñecemento da súa decisión que responde única e exclusivamente a motivos persoais. Villaverde levaba 14 anos á fronte da alcaldía de Lousame, a que chegou tras 22 anos como concelleira. A nova caeu con relativa sorpresa no ámbito político tanto a nivel local como comarcal. Nas últimas eleccións municipais, no 2023, Villaverde resultara reelixida alcaldesa ao facerse o Partido Popular con 6 concelleiros, un menos ca no 2019, pero revalidando a súa maioría absoluta. Neste mandato, na oposición, o PSOE ten 4 edís e o BNG 1. Previsiblemente, o bastón de mando será asumido por Esteban Ares, ata o momento tenente de alcalde e presidente local do PP de Lousame dende o ano pasado. Este mediodía pasaban a disposición xudicial no xulgado de Muros os 3 únicos detidos polo de agora pola descarga de cocaína desta pasada fin de semana na Pobra. A xuíza decretou para eles o seu ingreso en prisión provisional comunicada e sen fianza ao considerar que existe risco de fuga e de destrución de probas. Son 3 varóns de nacionalidade colombiana que estarían detrás da chegada da cocaína dende Sudamérica ás nosas costas. Están acusados dun delito de tráfico de drogas de especial gravidade pola cantidade e os medios empregados. A cantidade de droga, lembramos, ascende a 3.600 kilos incautados. Os 3 detidos pasaban a disposición xudicial contra as 2 da tarde deste martes neses xulgados de Muros, que son os que instrúen este caso, o ser onde se iniciou a investigación. Os 3 varóns foran detidos pola Policía Local da Pobra na tarde do sábado na zona da Virxe do Monte, cando deambulaban polo lugar desorientados, facéndose pasar por peregrinos. As forzas da orde rastrexan estes días toda a costa do Barbanza na procura desa posible embarcación que aínda non foi localizada. Todo apunta a que puidera ser novamente un narco submarino que a propia organización criminal afundiu no medio da ría, pero tampouco se desbota ningunha outra posibilidade. A investigación continúa aberta e non se descartan novas detencións.
Seguimos con sucesos. A Garda Civil informaba tamén da apertura dunha investigación no marco da denominada Operación Fuelca a 3 varóns nas provincias de Cádiz, Sevilla e nas Illas Baleares, acusados de presuntos delitos de extorsións, lesións, ameazas e danos. A operación, dirixida polo equipo territorial da Policía Xudicial de Noia, logrou desartellar un plan premeditado que afectaba a varios empresarios da zona de Boiro. Segundo informan fontes do Instituto Armado, a investigación iniciouse a finais de 2024 tras ter coñecemento a través da denuncia presentada por unha das víctimas de extorsión a quen, ao parecer, lle reclamaba unha suposta débeda superior aos 100.000 euros. Durante a investigación, a Garda Civil descubriu tamén que estes mesmos individuos ameazaran e extorsionaran a filla dun segundo empresario da zona que, ante o temor a represalias, mesmo chegou a realizar varios pagos. Dende a Garda Civil destacan tamén a colaboración entre os equipos territoriais da Policía Xudicial de Chiclana de la Frontera, Utrera e Manacor, que foron clave no éxito desta operación. A investigación foi dirixida pola sección única do Tribunal de Instancia número 2 de Ribeira. En malia negativa de educación, a AMPA do Colexio Grupo de Ribeira continúa adiante coas súas reivindicacións para lograr a incorporación dun titor para terceiro de primaria. Nunha asamblea celebrada a pasada tarde, acordaron iniciar unha campaña de recollida de sinaturas e levar unha moción a pleno na que solicitarán o apoio de todas as forzas políticas. Ademais de seguir adiante coas protestas que se desenvolverán cada luns ás 11:30 da mañá, a AMPA do CEIPO Grupo de Ribeira adoptará outras medidas para exixir a incorporación dun mestre para unha das unidades de terceiro de primaria que carece de titor. Nunha asamblea celebrada a pasada tarde aberta ás familias, os membros da directiva deron conta dos pasos a seguir. O primeiro será iniciar unha campaña de recollida de sinaturas en colaboración co tecido asociativo e comercial do municipio. Nós non vamos a aceptar ningunha outra solución que non sea o nomeamento de un titor-titora, un sustituto, un novo mestre de primaria para o colexio, e vamos a seguir coas medidas de protestas, que son basicamente as concentracións dos luns ás 11:30, a recollida de sinaturas con persoas e con comercios colaboradores que xa comezamos hoxe, donde ademais en cada comercio que nos colabora posemos un cartel dicindo que o comercio apoia a nosa reivindicación e, polo tanto, tamén para que a cidadanía sea partícipe da nosa problemática. Outra das medidas será de presentar unha moción a pleno que previsiblemente se debaterá o 29 deste mes. Agardan contar co apoio de todos os grupos que compoñen a corporación, que estiveron tamén presentes na asamblea da pasada tarde e ratificaron o seu respaldo ás demandas da comunidade educativa. Vamos a levar ao pleno do 29 de setembro, ao pleno ordinario do Concello de Ribeira, que, como sabedes, se celebra os últimos luns de setembro. Vamos a levar unha moción que a vou a defender eu como presidente da AMPA para que recabar o apoio unánime da corporación e que o pleno a Corporación de Ribeira lle reclame a Consellería de Educación, xa directamente ao conselleiro, a Román, que nos nomea ese titor. Sabedes que desde o primeiro día mandamos un escrito, hoxe tamén todos os pais de terceiro B mandaron un escrito ca súa sinatura á Consellería, un escrito registrado, e nós mandamos un escrito á Xefatura Territorial e a Inspección, e nin o señor Indalecio nin a señora Carmen Cibadevila, a inspectora, se puso en contacto con nós. A este respecto, dende a AMPA solicitarán tamén amparo á Valedora do Pobo ante a falla de resposta da Administración. Primeira vendima da variedade ratiño amparada polo selo da denominación de orixe Rías Baixas. Despois de anos de investigación e procesos administrativos para a súa legalización, esta será a primeira colleita na que se comercialice esta uva branca centenaria baixo amparo da DO. Detrás deste traballo está Viña Moraima, unha adega de barro que vive esta campaña con especial ilusión. Con 900 metros de viñas inscritas no Consello Regulador, agardan elaborar unhas 1000 botellas do que chamarán Moraima Ratiño.
Xornada histórica para Rías Baixas coa primeira vendima da uva branca Ratiño amparada polo selo da denominación de orixe, unha variedade autóctona centenaria que viviu un longo proceso de investigación e trámites administrativos ata chegar aquí, co impulso da adega de Barro Viña Moraima. Hoxe, nun día que levaban 10 anos agardando, amosaban a súa satisfacción polo resultado do seu traballo. Moraima está moi ilusionada, pero eu personalmente, que fun o que me metín de principio nesto, estou moi ilusionado. Eu non teño fillos, pero esta primeira botella que saila como Ratiño vai ser como o primeiro fillo. E baixo amparo da de Rías Baixas sairá ao mercado coa denominación de Moraima Ratiño, un lanzamento, explican, que xera moitas expectativas. Hai moitísimas expectativas, moitísima xente que probou as vinificacións experimentales e que están moi ilusionados, co viño está gustando moito, apártase moito do perfil albariño, que é o que nós tamén creíamos desde un principio, non? Está bo, pero é outra cousa, non é albariño. E cales son logo as diferenzas do albariño coa uva branca Ratiño? O racimo é moi alongado, a uva moi pequeniña, ten menos tume que a uva albariña, e dá uns viños como cun perfil distinto, que hai que ter cuidado, que non se che vaya de grado alcohólico. Tendo en conta a superficie cultivada desta variedade, a vendima do Ratiño desenvolveuse só ao longo desta xornada. Agardan elaborar unhas 1000 botellas. Coas cifras que se barallan en Rías Baixas, isto vai ser casi ridículo, pero nos vamos a meter alrededor de 1000 kilos. Vale, temos sobre 900 metros inscritos no Consello Regulador, de varios socios. Nalgúns sitios non hai nin viñas, hai cepas mezcladas polo medio, que por eso nos dou tantísimo traballo, e nos sacamos dámonos a impresión de que íamos a sacar alrededor de 1000 botellas este ano. E aínda que no mercado estadounidense teñen interese en mercar todas esas botellas, na adega queren tamén vender aquí parte para dar a coñecer esta variedade. De cara ao futuro avanzan, o obxectivo é expandir o Ratiño para que gañe peso. A partir de agora o que temos que empezar é a plantar, e este ano xa pedimos para facer 4000 cepas para o ano que ven. Para o ano que ven xa vamos a facer unha parceliña moi chula en Meis, e aquí vamos a facer un par de parcelas pequenas máis. E xa a longo prazo soñan con medrar ata tal punto que o Ratiño se converta nunha opción competitiva dentro do mercado nacional e internacional. Máis cousas, Pontevedra acolle a Conferencia Internacional Acoguas centrada na xestión comunitaria da auga no rural. Trátase dun encontro impulsado pola Asociación de Traídas de Augas Coxapo. Neste encontro, especialistas de varios países europeos intercambian experiencias e analizan os retos comuns ante o abastecemento de auga potable en zonas do rural, co cambio climático moi presente. Na súa inauguración participaron tamén a conselleira de Medio Ambiente, o presidente da Deputación de Pontevedra ou o alcalde da cidade. La Xunta de Galicia está para apoyaros y lo hacemos a través de ayudas que llega a un 80%, ayudas que van destinadas desde a captaciones, pasando por el tratamiento de aguas o distintas infraestructuras de almacenamiento que son fundamentales. Tenemos que estar a vuestro lado. Desde el año 2025 invertimos 3 millones de euros. Sabemos que debemos de ir a más. E grazas á labor de construción de novas redes de abastecemento, do control de consumo, de implantar novidades tecnolóxicas, esa sustitución que facedes de tubaxes, as melloras continuas en captacións, pois fai que moitos veciños e veciñas da provincia conten con auga corrente nos seus fogares ou lles iba para baixar o prezo que pagan pola factura da auga. E é un exemplo de solidaridade, de convivencia, de respeto polo medio ambiente que merece o apoio máximo por parte desta Diputación. A Administración temos moitísimas dificultades porque estamos a falar de entidades que son privadas e, polo tanto, hai moitas trabas burocráticas para poder axudar, non? Inda que facemos todo o posible. Aquí eu vexo comunidades de Pontevedra que se lle botou unha man no que o Concello de Pontevedra pudo para mellorar o seu servicio e abastecemento para un núcleo determinado, non?
10 empresas amosan o seu interese por facerse coa execución das obras de conversión en autovía da vía de altas prestacións Brión-Noia no treito que discorre polos concellos de Brión e Rois. Segundo indican dende a Xunta, das propostas presentadas, 6 son UTE, que agrupan a un total de 16 empresas. As obras foron licitadas cun orzamento de 11,2 millóns de euros e teñen un prazo estimado de execución de 18 meses. As obras incluirán modificacións na conexión coa autovía Santiago Noia para adaptar o trazado, entre elas a reconstrución dos noiros do desmonte na marxe esquerda en dirección Noia para gañar o ancho necesario e a execución definitiva dos ramais do enlace de Urdilde. Dende o Goberno galego insisten na importancia desta actuación que beneficiará directamente a unha poboación duns 160.000 habitantes dos concellos de Brión, Rois, Santiago, Ames, Lousame e Noia. Este contrato dá continuidade a aprobación o pasado mes de febreiro do proxecto de trazado pro desdobramento da CG 1.5 entre a autovía Santiago-Brión e o treito Martelo-Noia cun investimento global estimado que supera os 29 millóns de euros. A Praza de Abastos de Ribeira segue avanzando para integrarse plenamente na rede de mercados intelixentes. Xa ten en marcha un sistema de contedores que permiten a recollida de pedidos a través dun código QR. Os vendedores da Praza de Abastos de Ribeira e os seus clientes poden beneficiarse xa dun novo sistema de recollida de pedidos. O servizo, que xa leva varias semanas en uso, permite realizar as encargas por teléfono e recollelas no vestíbulo fora do horario comercial. Varios dos compartimentos son refrigerados, o que garante a conservación dos produtos frescos durante horas. Sí, ya llevan unos meses funcionando. Funcionan, el cliente llama, pide y se lo dejas aquí y lo activas, se te abre, lo pones, como llevan frío pueden pasar a lo largo del día a recogerlo y le enviamos el código QR por WhatsApp y después ellos al recogerlo ya nos hacen el bizum para pagarnos. Dende o Concello de Ribeira animan a cidadanía a facer uso deste pioneiro sistema, que supón un valor engadido para os usuarios, así como un novo paso para consolidar o distintivo de calidade de mercados intelixentes, que abre a porta a novas axudas e melloras nas instalacións e servizos que ofrece o mercado municipal. En este momento, estas cabinas suponen un nuevo impulso dentro de lo que la Concejalía de Mercados quiere darle a este mercado municipal. Yo creo que en otras ocasiones también he mencionado eso. El Gobierno municipal está encaminado un poco que este mercado lleve camino de ser mercados excelentes. Estos mercados que abre las puertas a nuevas ayudas, a nuevas mejoras importantes, ¿no? Que pocos mercados a nivel Galicia hay con este distintivo de mercado excelente. Bueno, xa temos segundo presentador para a gala dos Premios Feroz que vai acoller a cidade de Pontevedra no vindeiro mes de xaneiro. Vai ser o actor Antonio Durán Morris que compartirá escenario con Samantha Hudson. Ainda falta por coñecer outros dous presentadores. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A proxección de Pontevedra grazas aos Premios Feroz 2025 foi de 33,5 millóns de euros e a estimación que fixeron hoxe o alcalde da cidade e o principal responsable da Asociación de Informadores Cinematográficos de España que impulsa estes galardóns. Esta difusión millonaria da imaxe da cidade inclúe as publicacións en medios de comunicación, a conversación en redes sociais e as campañas publicitarias. Os medios de comunicación publicaron máis de 1.800 informacións sobre a celebración dos Premios Feroz na Boavila, o que suma unha audiencia acumulada que supera os 5.000 millóns. En redes sociais superáronse as 3.600 mencións aos Premios Feroz en Pontevedra, alcanzando a máis de 15 millóns de usuarios. Ademais, a cerimonia tivo o maior seguimento de toda a historia destes galardóns, ao ser retransmitida por primeira vez pola segunda canle de Televisión Española e por RTV Play. Este balance, indicaron hoxe, posiciona a Pontevedra como cidade de referencia na organización de eventos culturais de alcance nacional e internacional. Los Feroz 2025 supusieron una difusión de la imagen de Pontevedra valorada en 33,5 millones de euros.
Ahí se incluyen, pues os podéis imaginar, todo lo que tiene que ver con publicaciones en medios, redes sociales, inversiones en publicidad, inversiones en imagen, retransmisión en la televisión. Es el global de todos estos impactos. Supusieron, en el caso de la marca Pontevedra, apareció en más de 1.800 informaciones periodísticas y a través de esas publicaciones alcanzamos una audiencia acumulada, evidentemente acumulada, de unos 5.000 millones de espectadores. En Pontevedra pasan cousas que non pasan por casualidade, sino porque detrás de todos estes eventos deportivos ou culturais hai unha posición política de aposta pola cultura como un evento de carácter social, un ben social e tamén de promoción da propia cidade, non? E ten que ver coa confianza que este goberno ten, na propia cultura e tamén confianza tamén na cidade, non? Capaz de acoller eventos importantísimos que teñen unha trascendencia económica por un lado, pero tamén de proxección internacional. Pois falando dos Feroz, o actor Antonio Durán Morris será un dos 4 presentadores da gala destes premios no ano 2026 en Pontevedra. Na súa presentación recoñeceu que é un prazer e un reto conducir este evento. Los actores nos gusta escondernos detrás de un personaje y eso para mí es fundamental. Luego, la labor de comunicador, que parece una labor muy sencilla, cuando te pones a ello es complicado, porque realmente es una mezcla tuya y de la misión que te encomendaron, que es presentar un acto y comunicar un poco pues la alegría, festivo, bueno, y todo ese guión que me vais a dar, que los Feroz, por lo que me atraen también es porque son una gala un poco atípica, tienen su toque gamberro y se cuestionan la propia profesión, que para nosotros es muy importante para que no nos endiosemos. Morris subirá ao escenario canda Samantha Hudson, outra das presentadoras confirmadas para esta gala. O seu nome foi desvelado nun acto no Teatro Principal de Pontevedra. Ao tempo que se anunciaba, o actor entraba no auditorio xunto co alcalde da cidade, facéndose co aplauso de todo o público presente neste acto. Aínda queda por desvelar os nomes dos outros 2 presentadores da edición de 2026 dos Premios Feroz, uns premios que organiza a Asociación de Informadores Cinematográficos de España. Estes galardóns celebraránse na cidade de Oleiros, de novo, a finais do vindeiro mes de xaneiro. E as xornadas a Pobra no Tempo volverán poñelo acento no patrimonio histórico e cultural da vila na 9ª edición que se desenvolverá durante a última fin de semana de setembro. O sábado 27 o Cine Elma acollerá 4 conferencias sobre fitos diferentes pero que gardan un nexo común, posto que se trata de memorias inéditas ou perdidas. Estarán impartidas polos investigadores Miguel Conde, Nati Rey, Manuel Gago e Xosé Manuel Vázquez Lijó. O domingo terá lugar unha saída de campo para coñecer os cruceiros, lendas e rituais da parroquia de San Isidro de Posmarcos. As prazas son limitadas, polo que se require inscripción previa. Os interesados poden anotarse antes do 24 deste mes de setembro no teléfono 981 83 16 33 ou a través do enderezo electrónico bibliotecadapobra.gmail.com. Esta mañá tivo lugar na Praza da Peregrina a presentación oficial da 7ª edición da Marcha Solidaria Pontevedra en marcha contra o cancro. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra que se celebrará o vindeiro domingo 5 de outubro na cidade co obxectivo de recadar fondos para investigación e apoio a pacientes oncolóxicos e familias da provincia. No acto destacaron o valor social e participativo desta iniciativa que se consolidou como unha cita imprescindible no calendario solidario de
Pontevedra. O percorrido circular e urbano está diseñado para ser accesible a todos os públicos, incluídos nenos e mascotas. Non se trata dunha proba competitiva, senón dunha xornada de convivencia, concienciación e solidariedade. Esta edición enmárcase dentro do ambicioso reto 2030 da entidade, que ten como obxectivo acadar o 70% de supervivencia en cancro para o ano 2030. Todos los años hacemos una marcha para recaudar fondos que van destinados a la investigación. Nuestro reto del 70-30, llegar al 70% de supervivencia en el año 2030, es uno de los pilares más importantes para la Asociación Española del Cáncer. Con lo cual, contamos con que toda la gente en Pontevedra se sume a nuestra carrera solidaria. El año pasado fueron 2.250 personas y este año esperamos, unas poquitas más. Imos agora a Tapoio. O municipio celebra a súa festa da ameixa en Campelo con gastronomía, música e distintas propostas de lecer. A cita, que celebra xa a súa 37ª edición, vai ter lugar os días 26, 27 e 28 de setembro. Como é habitual, a celebración comezará o venres cun acto moi especial, a entrega das ameixas de prata ás mariscadoras e mariscadores que se xubilaron ao longo do último ano. Serán homenaxeadas 12 persoas pertencentes ás 3 confrarías que desenvolven a súa actividade en Poio. Na parte gastronómica, na carpa degustación, poderase saborear de venres a domingo ameixa mariñeira con fideos e arroz con ameixas. Iso si, todo dependerá dos peches das zonas marisqueiras, que un ano máis deixa no aire o evento a espera de confirmar de que hai recurso suficiente e con todas as garantías. No apartado musical, o sábado 27 celebrarase a Gala da Ameixa coa actuación de Da Soul, el regreso de la década en vivo e unha sesión co DJ Adrián Mesú. Ademais, ao longo da fin de semana haberá tamén outras propostas musicais, tanto o sábado como o domingo. Das festas que temos no Concello relacionado coa gastronomía a máis antiga, e por parte do Concello para nós, é un orgullo porque non se trata dunha festa gastronómica, senón que se trata de mostrar un dos sectores máis importantes do noso Concello, un dos sectores productivos importantes e, sobre todo, tamén sirve para rendir homenaxe a moitas das mariscadoras que se xubilan durante o ano anterior a esta edición. E a Pobra quenta motores para unha das súas festas máis destacadas, o Nazareno, unhas celebracións que van arrancar este venres co pregón a cargo da banda de música Ateneo Musical desta localidade da Pobra. Entre a proposta de actividades destaca un amplo cartel musical entre os que figura G-Face, un artista emerxente cunha gran proxección que vai actuar o sábado a medianoite na Praza Maior. A Pobra despedirá o verán por todo o alto con 4 días de festa na honra do Divino Nazareno. Aínda que os actos relixiosos centran boa parte da programación coa procesión das mortallas como evento central, a música tamén ocupa un lugar destacado. Orquestras de primeiro nivel, entre as que figuran América, Panorama ou Combo Dominicano, compartirán cartel con grupos xa consolidados como Monolius Dop e artistas emerxentes con cada vez máis sona como G-Face, que actuará o sábado cun repertorio de temas propios do máis variado que non deixará indiferente a ninguén. Un concerto moi divertido, porque o meu repertorio hai moitísimos estilos, entón tuvemos que facer un show moi dinámico e penso que quedou un show moi divertido, porque hai dende cumbias, dende pop, un pouco de rock, ou seja que a xente penso que vai pasar moi ben. Será o seu último concerto como G-Face. A partir de agora adotará o nome de Gabriel Fandi, co que se sinte máis identificado nesta etapa da súa carreira na que camiña cara a madurez artística. G-Face ao final era un alcume que puxen cando tiña 19 anos. En aquel momento sí que estaba ben porque estaba comezando, facía reggaetón, facía rap, estaba probando. Sabes, entón que penso que todos os artistas necesitan facer iso. De feito, fai un par de anos, como G-Face, toquei aquí nesta praza tamén, e agora como Gabriel Fandi, pois é unha honra tocar aquí, no? Porque ademais, que che contaba antes, xa dende o público, fai anos que eu veño ás festas do Nazareno, que veño a ver os tributos de ABBA, de Queen, entón teño como unha ilusión e un agarimo especial, no? Con este lugar.
Ademais desta primeira xira na que está inmerso, este músico, cantante e compositor traballa xa noutros proxectos como unha colaboración cos satélites e o lanzamento dun novo sinxelo que está a piques de ver a luz. Eu teño a miña próxima canción que vai ser a primeira como Gabriel Fandi, que sairá dentro de pouquiño xa para este mes que ven, que eu diríache que unha das cancións das que máis orgulloso estou a nivel de composición e demais. Conseguín contar unha historia que creo que a xente vai se sentir identificada. É unha historia que fala de dúas persoas na que ti imagínate que tes unha amiga que che gusta moito, por poñerte un exemplo, ou un amigo, pero non lle podes decir nada porque el xa ten parella e ti tes como o secreto guardado de decir gústasme pero non che podo decir nada. Entón, por iso digo que é unha historia que a xente se vai identificar moitísimo. Para os que aínda non tiveran o prazer de escoitalo, aquí vai un pequeno adianto, co que de seguro quedarán con ganas de máis. Yo que solo era de una, ahora bailo con la luna, para que veas que ya no soy tuyo ni de ninguna. Yo que solo era de una, ahora bailo solo con la luna. Pois hoxe así, con Nazareno na Pobra, rematamos o tempo das novas. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.